Trump e os líderes de Exipto, Qatar e Turquía asinaron esta tarde o histórico acordo de paz para Gaza que remata con 2 anos de guerra. Aseguran que se abre unha nova etapa de estabilidade para Oriente Próximo. A Xunta aprobará esta semana nun Consello Extraordinario os presupostos. As contas incorporarán novas deducións fiscais. Entre elas, quedarán exentas de impostos as axudas pros afectados polos incendios e as que reciben os enfermos de ELA. Unha prenda que transmite elegancia e que é símbolo de formalidade e profesionalidade. Falámoslles do traxe, unha prenda que co paso dos anos mantén nas xastrerías a súa versión máis artesanal. Estados Unidos, Exipto, Qatar e Turquía asinaron esta tarde o Plan de Paz para Gaza, ca convicción de que abre unha nova etapa de estabilidade para Oriente Próximo. Unha vintena de líderes internacionais participaron no evento, entre eles o presidente do goberno, Pedro Sánchez. Nin Israel nin Hamás participaron no cumio de Sharm el-Sheikh. O acordo de paz para Gaza asinaron o presidente dos Estados Unidos e os representantes dos países mediadores, Qatar, Exipto e Turquía. Respaldados por unha vintena de líderes internacionais, entre eles o presidente do goberno, Pedro Sánchez. Tiveron que pasar 3.000 anos para chegar a este momento, aseguraba un Donald Trump eufórico por un acordo que repetiu en varias ocasións vai abrir unha era dourada para o Oriente Próximo. Tamén o presidente exipcio augurou unha nova etapa de estabilidade na rexión. De cara ao futuro, reivindicou o dereito dos palestinos á autodeterminación. Trump confirmou que xa empezaron as negociacións para afrontar a segunda fase do plan de paz. O presidente estadounidense acaparou o protagonismo de todo o cumio. Antes de asinar o acordo de paz, Donald Trump saudou a vintena de líderes mundiais que participaron no evento. O encontro con Pedro Sánchez foi cordial, tan só uns días despois de dicir que tal vez habería que votar a España da OTAN por non aumentar o 5% o gasto en defensa. Noutro momento do cumio, Donald Trump referiuse indirectamente a ese asunto. Spain. Who's Spain? Are you guys working on him with respect to the GDP? We'll get close. We'll get close. But fantastic job you're doing. Hamás liberou 20 reféns con vida. Son todos homes entre 20 e 48 anos. Quedaron en liberdade en varios puntos da franxa onde os recolleron convois da Cruz Vermella que os entregaron o exército israelí. Na base militar de Reim fenlles unha avaliación de saúde e reúnense cas súas familias por fin. Logo trasládanos en helicóptero a 3 hospitais das aforas de Tel Aviv. O estado de saúde de algúns reféns é delicado xa que os someteron a torturas durante 2 anos. Hamás tamén se comprometeu a entregar 28 cadáveres ou restos de cadáveres. Algúns levan falecidos tempo, polo que se descoñece cando e en que circunstancias morreron. Entre os restos dos corpos pode haber nenos, mulleres ou anciáns. E non todos eles van ser facilmente recoñecibles. Con este paso, Israel pode comezar a pechar un dos episodios máis dolorosos da súa historia recente. Estamos en Tel Aviv. Marcos Méndez. Si os forenses israelíes están xa a analizar os restos dos 4 cadáveres que Hamás entregou esta mesma tarde ao exército. En 3 hospitais desta capital de Tel Aviv están tamén os 20 reféns ceibados esta mañá, están coas súas familias e polo que podemos ver polas imaxes que vimos deles están ben de saúde, pero están a pasar exhaustivos exames médicos, tanto físicos como psicolóxicos. Este reloxo que está ás miñas costas e que preside a praza dos reféns de Tel Aviv non deixará de contar ata que os último dos 24 cadáveres que ainda faltan por voltar ao país regresen. Ademais, Israel ceibou hoxe case 2.000 presos palestinos, os que teñen condenas de sangue ás súas costas non poderán voltar a Israel, o resto foron liberados en Cisjordania, en Xerusalén Este e en Gaza. Cos 7 primeiros reféns xa en mans do exército israelí saltaba a ledicia dos familiares. Son 2 anos agardando algo así.
Tamén había celebración en Tel Aviv cada vez que anunciaban que os reféns xa estaban en territorio israelí. Hamás entregou primeiro a 7 reféns e logo os outros 13. Ao mesmo tempo, os prisioneiros palestinos saían do cárcere e pouco despois chegaban a Ramala. Coincidindo co intercambio entre reféns israelís e prisioneiros palestinos, Donald Trump chegaba a Israel. No Parlamento asinaba no libro de visitas "Gran e fermoso día", escribía o presidente estadounidense. Antes, reuníase con familiares dos reféns. Estes ian chegando en helicóptero a un hospital nos arredores de Tel Aviv. Moi preto continuaba o ambiente festivo. Dous anos despois do 7 de outubro, hoxe é día de celebración para uns e outros. Todos confían en que a paz sexa definitiva. Queda por saber que pasará cos corpos dos 28 reféns falecidos que aínda continúan en Gaza. Aquí en España, en Crónica Xudicial, a 2 días da súa comparecencia no Supremo, José Luis Ábalos renuncia ao seu abogado. Nun escrito remitido ao tribunal, o exministro de Transportes alega diferencias irreconducibles na relación con José Aníbal Álvarez. Segundo outras fontes, a ruptura partiu do propio letrado, molesto cas reunións de Ábalos cos representantes de outros implicados no caso. A búsqueda dun novo abogado podería obrigar a aprazar a declaración do exministro, prevista para este mércores. Hoxe publicouse o barómetro do Centro de Investigacións Sociolóxicas sobre intención de voto. A enquisa fíxose no momento en que se coñeceu o informe da UCO sobre cobros en efectivo do exministro socialista José Luis Ábalos. O PSOE amplía 6 puntos. A diferenza sobre o PP e a vantaxe de Sánchez con respecto aos populares é de 15 puntos. Os socialistas gañarían as eleccións co 34,8% da estimación de voto, mentres que o Partido Popular obtería o 19,8%. Vox queda a 2 puntos dos populares co 17,7%. Sumar lograría o 7,7% e Podemos o 4,9%. O BNG obtería o 0,8% dos votos. Segundo esta enquisa, Pedro Sánchez e Yolanda Díaz son os líderes mellor valorados, aínda que ningún dos dous acada o aprobado. O Goberno propón subir entre 10 e 200 euros ao mes as cotas de autónomos dende 2026 para os seguintes 3 anos. Trasladou nas organizacións durante a negociación do novo esquema de cotizacións. A proposta inclúe 15 tramos de subas en función dos rendementos de cada traballador. Agora, as organizacións de autónomos teñen que estudar a proposta e responderlle ao Goberno. E as primeiras valoracións non tardaron nun chío. O presidente da ATA, Lorenzo Amor, cualificou de novo sabrazo a proposta. Amor asegura que a súa organización non apoiará a proposta do goberno de Sánchez. A Xunta aprobará esta semana os presupostos nun consello extraordinario. O presidente Alfonso Rueda adiantou que as contas van incorporar novas deducións fiscais. Gloria. Sí, Alfonso Rueda adiantou que as contas de 2026 manterán todas as deducións fiscais aprobadas en exercicios anteriores e que, ademais, incluirán novas rebaixas. Entre elas, o presidente da Xunta destacou que as persoas que cedan bens a cambio de coidados terán condicións fiscais máis ventaxosas. Ademais, Alfonso Rueda dixo que non terán que tributar as axudas que reciben os enfermos de ELA ou as que reciben os afectados polos incendios. Os chamados contratos de vitalicio, é dicir, aqueles acordos polos que unha persoa cede bens a cambio de coidados, terán condicións fiscais vantaxosas en Galicia. Alfonso Rueda tamén adiantou que nos orzamentos do próximo ano as axudas para os afectados polos incendios e as que reciben os enfermos de ELA quedan exentas de tributación. A día de hoxe, a Xunta de Galicia, eu creo que seguimos sendo a única comunidade autónoma que está arbitrando axudas para os enfermos de ELA ata 12.000 euros. Isto a toda agora tiña unha tributación fiscal. Estableceremos a exención para que toda a axuda vaya íntegramente ás persoas enfermas de ELA. Rueda explicou que as baixadas de impostos deben facerse sempre, sen poñer en risco os servizos públicos.
non establecer nin subir impostos e seguir establecendo rebaixas fiscais. Eso sí, con sentidiño, digo que é moi fácil anunciar rebaixas, pero despois efectivamente teñen un impacto nos orzamentos e iso o temos moi en conta, compatibilizar as rebaixas fiscais co mantemento dos servicios públicos esenciais. Ademais, os orzamentos manterán todas as rebaixas impositivas aprobadas en anos anteriores e incluirán por primeira vez a desgravación no tramo autonómico para a compra de material escolar. Novo protocolo impulsado por Política Social para protexer os traballadores do Servizo de Atención no Fogar fronte a calquera tipo de agresión. As medidas incorporadas polo Instituto de Saúde Laboral serán analizadas ca Federación de Municipios antes da súa posta en marcha. Realizar unha avaliación dos riscos nos domicilios, en cada domicilio, especialmente en aqueles que poden ser máis conflictivos, prever, cando sexa necesario, acompañamento temporal da persoa que se desplace ao domicilio, do profesional do SAF, e registrar e dar seguimento a todos os incidentes que se produzan, por suposto. Son varias medidas máis, estas son as máis destacadas e a partir de agora daremoslle traslado a FEGAN cumprindo o noso compromiso para intentar implantalo canto antes. E hoxe comezou en Galicia a campaña de vacinación infantil contra a gripe cunha novidade importante para os nenos. 19.000 rapaces recibirán esa vacina, pero sen ter que pasar polo trago dunha picada con xeringa. Trátase dun proxecto piloto de vacinación a través do nariz. Estes son algúns dos 19.000 pequenos que participan no proxecto piloto. Son do Colexio de Sigüeiro. Que non pasa nada e que estean tranquilas, dixeron os meus pais. Chegan informados da casa e co protocolo aprendido. Cada un trae a súa ficha médica, primeiro un lado, despois a outra venta. Foi a nariz. Un pano para limparense e, por último, un adhesivo, porque son uns valentes. Un pouco asustada, pero cando mo fixeron non me doeu. O gripes ou cualquier outro virus poden producir infeccións respiratorias que iso conleva que teñan que tomar antibiótico. O outro beneficio pasa por cortar a cadea de contagio, sobre todo se teñen a vós na casa, así quedan inmunizados, esquécense do estrés de picarse. Con agulla pinchan te doi máis. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu a este colexio do Camiño Inglés para acompañar os primeiros nenos en vacinarse con este método. O resto de cativos van ser convocados a través de mensaxe no móvil dos pais para vacinarse nos centros de saúde. Falamos agora de infraestructuras na provincia de Lugo. Último paso para completar a transformación do corredor Nadela-Sarria nunha autovía, Demetrio. Sí, o Consello da Xunta aprobou hoxe ese proxecto do desdobramento definitivo do último tramo deste corredor entre Lugo e Sarria. Falamos dunhos 13 km e medios que van dende aquí, dende Nadela, ata a Pobra de San Xiao, en Láncara, cun presuposto de uns 38 millóns de euros. Está previsto que as obras empecen o próximo ano, en 2026, e que podan estar rematadas cara ao ano 2028. Con estas obras, con este último tramo de desdobramento, todo este corredor quedará convertido en autovía, unha infraestructura ao servizo dunhos 100.000 veciños e que reforzará a comunicación entre Lugo e Sarria. Seguen os traballos de acolchado de palla en varias zonas afectadas polos incendios forestais deste verán. As tarefas realizadas por técnicos de medio rural facilitarán a restauración das áreas quemadas, protexerán as da erosión e evitarán escorrentías. A previsión é actuar en 200 hectáreas de terreo. Galicia converterase no primeiro banco de probas en España do programa de CEO Digital Europeo. A Conselleira de Economía e Industria asinou hoxe un memorando de cooperación con SESA, unha asociación público-privada que ten como obxectivo modernizar a xestión do tráfico aéreo en Europa. O memorando, asinado por María Jesús Lorenzana e Andreas Boschen, servirá para reforzar a colaboración en materia de I+D para contribuir a configurar unha aviación máis segura, intelixente e sostible. Alfonso Rueda reunirase nos próximos días co presidente de AENA para abordar a situación dos 3 aeroportos galegos. O presidente da Xunta pide ao Goberno Central, que ten a competencia en materia de aeroportos, que asuma a coordinación. Por suposto que a Xunta de Galicia ten que estar nestes temas, por suposto que os concellos teñen que estar, por suposto que todos os sectores interesados, empezando polo turístico, ten que estar, pero quen ten as competencias para tomar as decisións finais ten que estar dende o principio e coordinar toda esta política aeroportuaria. Mariola Sampedro é a nova alcaldesa de Ribeira tras unha moción de censura en que contou cos votos a favor do Partido Popular e de 3 concelleiros do Partido Barbanza Independente. O PP fora a forza máis votada nas últimas eleccións. O alcalde saínte é o nacionalista Luís Pérez Barral, na alcaldía ata hoxe, grazas a un acordo tripartito.
O pleno desa moción xa se prevía duro e arrancou con berros. A nova alcaldesa, Mariola San Pedro, defendía a legitimidade do Partido Popular para lograr o goberno municipal. O Partido Popular pode decir alto e claro que é o equipo que representa a maioría da cidadanía de Ribeira, duplicando o número de concelleiros aos 2 seguintes. Para conseguir de novo a alcaldía, o Partido Popular precisou o apoio do partido Barbanza Independente, que naceu dunha escisión dos populares e que nas últimas eleccións municipais acadara 5 concelleiros. 4 asinaron a proposta de moción de censura e un pasou a ser concelleiro non adscrito. Outra das concelleiras que asinara tamén optou por abandonar o partido. Llega a su fin por incumplimiento reiterado del gobierno por parte del bloque nacionalista gallego. Tras as eleccións de 2023, o Partido Barbanza Independente apoiara o BNG para nomear alcalde a Luís Pérez e entraron no goberno. Os 2 concelleiros non adscritos, o PSOE e o BNG, puxeron en dúbida os motivos do cambio de apoios. Esta moción de censura se suscribiu baixo coaccións a concelleiros desta corporación municipal a moitos intereses particulares. A alcaldesa foi nomeada cos 10 votos do PP e 3 de Barbanza Independente nunha sesión onde a policía tivo que intervir varias veces para pedir silencio. Protestas no Morrazo pola suba das taxas do lixo durante o pleno da Mancomunidade que preside a alcaldesa de Cangas do BNG, Araceli Gestido. Os manifestantes concentráronse arredor do Concello de Cangas e curtaron o tráfico nas cercanías do consistorio, aínda que non lograron entrar no edificio. A proposta da alcaldesa nacionalista duplica a taxa pros veciños, que pasaría de 67 a 126 euros o ano. A suba é aínda maior pros comerciantes. Din que o aumento da tarifa é desproporcionado e cualificana de atraco. O que queremos é que nos suban a basura e que teñamos unha recollida de basura de calidade, pero non esta suba. Podemos estar de acordo en que se ten que subir o recibo, pero ten que haber un diálogo social que non houbo e que non hubo ningún interés de facelo. As persoas traballadoras que prestan o servicio na Mancomunidade hoxe que en 2008, igual que non é o mismo salario que pagades vos nas vosas empresas ou nos vosos negocios. Esa é a realidade. Entón, o que non podemos decir é que mejoren el servicio. E con que o pagamos? Se non autorizamos a casa. Sube tamén o prezo do ouro, incrementouse en máis dun 50%, no que vai de ano acadando valores nunca antes rexistrados, máis de 4.000 euros a onza. Unha situación que prexudica as xoierías mentres se dispara a actividade nos negocios de compra-venda. Esta gargantilla, por exemplo, a principio de ano valía 1.260 euros. E ahora vale 1.825. Esa é a diferencia que hai. E está barata. Porque aínda non lle aplicou a última suba. Dende que comezou 2025, Gaspar xa cambiou un par de veces os prezos, pero o ouro non deixa de revalorizarse. En menos dun mes pasou de pagar 95 euros por gramo a máis de 110. Perdemos nós un pouco de marxen de ganancia, pero o que se trata é que non transmitir tan rápido a subida ao cliente final. O obxectivo é que sigan a cruzar as portas das xoierías. Nestes momentos non, que está, hai que ter moito cartos para invertir. É imposible comprar ahora en este momento, no, pero sé que estaba alto de precio, tamén subió la plata. Está subiendo todo. Bueno, pues empezaremos a llevar joyas de papel. Se está empezando a vender ouro de 10 quilates. Claro, que é a mitad de precio do de 18 quilates. E co prezo do ouro en máximos históricos onde se incrementou a actividade en negocios de compra-venda como este. Agora, como está tan alto, a xente precisa de cartos e venden moitas xoias. De herdanzas da familia ou xoias vellas que já non serven. E nos compramos todo iso. Xoias de 18 quilates, que é o máis común en España, estamos pagando uns 71 euros o gramo. O dobre que hai un ano. Se algún día o necesitara, por faría. Un buen momento, pero me vale mucho porque lo que tengo de oro y esto es de mis padres. Recordos de ouro que neste intre teñen máis valor que nunca. Garda Civil e Policía Local frustraron a celebración dunha carreira ilegal no polígono de Piadela, en Betanzos. Un grupo de algo máis de medio cento de condutores pretendía converter as rúas deste polígono de Piadela nun circuito improvisado.
A partir das 11 empezaron a aparecer coches, nos empezamos a escoitar o ruido dos motores e tal, e nos asomamos. Nos chamou moita atención porque non é habitual que haxa tantos coches, especialmente un venres pola noite, aparte nesa zona que non está especialmente iluminada e tal. Había como 200 personas, non sei cantos coches, pero moitísima xente a mirar. Chegaron un mogollón de coches, aparte se nota que estaban de acordo porque viñan todos xuntos, chegaban e xiraban aí e estaban todos xuntos. Viñan, vamos, como manada, viñan todos xuntos. Os condutores viñan dispostos a correr e polo que nos din os veciños ían ter público, pero co que non contaban era con que a policía soubese polas redes sociais da convocatoria e menos aínda co operativo de vigilancia que montaron canda a Garda Civil. Como ás 12 ou así, un poquinho antes, empezou a aparecer xa a Policía Local e a Guardia Civil. Xa se puxeron nos lados onde estaba a xente, supoño que para parar un pouco se había unha carreira. O ruido sí que se mantivo, non moitísimo, non con moita frecuencia, pero eu metime na cama e ata unha polo menos escoitaban os motores. Ruido foi todo canto puideron facer porque ao ver que os axentes permanecían na zona tras algo máis de 2 horas de agarda decidiron marchar e a suposta carreira ilegal non tivo lugar. Estamos moi pendentes do sur da Comunidade Valenciana, onde ata esta medianoite seguen en aviso vermello por chuvias torrenciais. En zonas como Gandía chegaron a caer máis de 135 litros por metro cadrado en só unha hora. Máis de 100.000 escolares valencianos volveron a quedar este luns na casa. Alice resístese a abandonar o litoral mediterráneo. O temporal que comezou a descargar o xoves pasado volveu deixar chuvias torrenciais, sobre todo en Cataluña e na Comunidade Valenciana. Alí os servizos de emerxencia emitiron 2 alertas instando a poboación a evitar desplazamentos, non achegarse aos barrancos e procurar pisos altos nas zonas inundables. Os 115.000 alumnos de 26 concellos do litoral sur da rexión non tiveron clase, suspendéronse as citas médicas non urxentes. Na localidade castellonense de Onda, un raio provocou o incendio desta casa. Gandía leva de momento a peor parte, ali caeron nunha hora 135 litros por metro cadrado. Houbo que cortar a Nacional 332 e a circulación ferroviaria, igual que pasara pola mañá en Tarragona. Alí as vilas de Santa Bárbara e Godal quedaron prácticamente mergulladas na lama. Os desprendementos de terra provocaron cortes en 7 estradas e accidentes como estes. En Cataluña, Alice deixa 18 feridos, un deles grave. A EMET ampliou ata medianoite o aviso vermello no litoral sur de Valencia e mantén en nivel laranxa todo o litoral da Comunidade e de Cataluña e o arquipélago balear. Un helicóptero estrelouse nunha praia de California diante de decenas de bañistas. Este vídeo, difundido nas redes sociais, mostra como o aparello estaba voando a baixa altitude mentre os viandantes vían a escena confundidos. Pouco a pouco, a aeronave perde o control e cae xunta a un paseo a carón da costa. Por sorte, esas palmeiras amorteceron un pouco a caída. Hai 5 feridos, 3 deles viandantes e os outros 2 son os propios ocupantes da aeronave. E que nos ia dicir a 13 de outubro que íamos estar comendo e falando de xeados, neste caso dos artesanais, que están experimentando un crecemento significativo e os mestres artesáns galegos teñen o segredo, produto de proximidade e unha ampla carta de sabores. Sí, nesta xeadería levan dende 1962 elaborando os seus famosos xeados artesáns. Hai tempo que este produto deixou de relacionarse exclusivamente co verán e agora podemos degustalo todo o ano, tanto os sabores máis tradicionais como as últimas innovacións. Hai sabores máis especiais como o cheesecake de lotus ou o chocolate Dubai de pistacho, pero, segundo un estudo internacional, os xeados máis consumidos en todo o mundo son os de vainilla, turrón e mango. Coas temperaturas rozando os 30 grados e as portas das xeaderías abertas, pese a estarmos a mediados de outubro, é difícil resistirse. Pero por que escoller un xeado artesán? Se teñen un sabor especial, eu penso, vamos, parecenme máis naturales que os que temos de fábrica. A textura é diferente, está moito máis bon. Dun tempo a esta parte fixámonos máis no que comemos e isto trasladouse tamén ao mundo do xeado. Facemos todo o xeado co propio produto, aquí non hai nin colorantes, nin conservantes, nin aditivos, non? E despois todas as frutas que é o que nos distingue de moitas outras xeaderías, facémonos con fruta natural fresca. A elaboración é un proceso que require tempo e atención. A mestura dos ingredientes é fundamental, así como o tempo de conxelación para asegurar a textura e o sabor. Os xeados destacan porque son moi baixos, tanto en grasas como en azúcares,
bueno, eu creo que é un pouco o éxito do noso xeado, non? Antiguamente as xaderías artesanais ofertaban pouca variedade de sabores, pero este cambio propiciou un éxito actual. Ahora estamos en outono, entonces empezamos co helado de boletus para acompañar unha carne, co helado, como che comentaba, de kiwi atlántico. E non só iso, a oferta amplíase a xeados sen gluten, sen lactosa e salgados, sí. Comer un xeado de castaña ou un albariño tamén é posible. Hoxe, 13 de outubro, celébrase o Día Internacional do Traxe Vestiario, que adoita confeccionarse por encarga e a medida, como o elaborado pola xastrería tradicional. Un dos oficios de sempre que require dun traballo minucioso e mans mañosas para crear e confeccionar roupa para home. Cada vez se hacen más trajes a medida y aunque haya muchas firmas que estén haciendo trajes maravillosos, nosotros no perdemos nuestra esencia, estamos actualizados. Adaptarse aos novos tempos mantendo a identidade, porque se hai un obxecto do que non se pode prescindir na xastrería, ese é a fita métrica. Y todos esos detalles que parecen ínfimos, pues hay que usar esto todo el rato para que el traje sea perfecto. Y luego, pues para cada pieza, pues evidentemente, como vemos aquí, un corte de chaqueta, de americana en este caso, pues cada pieza es única y como tal, pues se ha de medir rigurosamente para que salga un traje perfecto. O labor das xastras e xastres é eminentemente artesán, sabeno ben nesta firma especializada con 35 anos de traxectoria. De hecho, nuestros patrones los hace Félix Ramiro directamente, o sea, tú lo ves ahí trabajando todas las mañanas en el taller, esos patrones están hechos por él, pero él siempre trata de diferenciarse en coloridos y en patronajes, sí, la verdad es que hay mucho de su mano. Dino desde o propio sector, a xastrería tradicional está a atravesar un dos seus bons momentos. Hoxe cumpre 83 anos Paul Simon, un dos compositores máis aclamados con 16 premios Grammy. Foi a metade de Simon and Garfunkel. Coñecéronse con só 11 anos no colexio, representando Alicia no País das Maravillas. 4 anos despois, con 15, lanzaron a súa primeira grabación cun enorme éxito, pero Simon e Art non se aturaban, case que se odiaban e chegou a separación cando eran a banda máis exitosa do mundo. Dende entón, reuníronse só 3 veces. No 80, nun concerto impresionante en Central Park, en Nova York, ante medio millón de persoas. Daquela, o maior evento musical da historia. Despois, nunha xira xuntos, e a derradeira no 93, nun novo tour en que acabaron a trompadas e boicoteándose nos concertos, un desastre. Quedamos ca parte boa, co seu xenio musical, con Graceland de Simon. Feliz noite, ata mañá. Poor boys and pilgrims with families, we all know Graceland. My traveling companions are ghosts and empty sockets, living in ghosts and empty.